Nos actualmente temos unha concesión dunha liña urbanos de Ourense e o cal ten un réxime, costanos a nós, temos unha moi bons autobús urbanos que nos costan 5 millóns de euros ao ano aproximadamente, o cal temos que mirar por eso, non? E a nosa obligación como cidade mirar por esta concesión, e despois tampouco temos claro como perxudica económicamente o Concello a implantación do transporte metropolitano. É algo que non temos en cifras, o cal é moi lóxico solicitar unha comisión técnica para que podamos evaluar con técnicos, como corresponde neste caso, e non unha reunión a nivel de concelleiros e alcaldes que, certamente, a nivel técnico, estamos indefensos, que temos que gobernar a mobilidade da nosa cidade e que nos decidiremos como se fai na nosa cidade, onde van os intercambiadores e todas esas cuestións que levamos dicindo. E, sobre todo, tenemos que ver como afecta económicamente, é dicir, como os ourensáns van a ter que pagar este transporte metropolitano, porque recordemos que sí que vai ter un custe para o Concello de Ourense e, polo tanto, é dicir que todos o vamos a pagar. E iso non temos claro cal é o custe. O que plantexamos nestes momentos é aplicar esa política tarifaria sin producir ningún tipo de modificación nin nas paradas, nin na situación actual dos diferentes medios de transporte, dos diferentes liñas que existen e, por lo tanto, sin producir, por suposto, ningún tipo de afección á realidade do transporte da cidade de Ourense. Por lo tanto, o que lle plantexamos ao Concello de Ourense é que, con independencia de que poidamos avanzar no estudo conxunto das peculiaridades deste área, que o Concello de Ourense se sume a este proxecto común e poida permitir que os cidadáns de Ourense tamén teñan esa posibilidade de disfrutar do transporte metropolitano.